Vou. A primeira é... Por onde empezo? Non, digo, vale. por orden. Estás aquí, pabellón Paco Chao. Polo principio, claro. Horarios e todo eso, creo que xa se debatiu un pouco na moción, non? Non che vou aportar nada novo. No, claro, sí. Vale. Eso era do anterior. Sigues ti ou... O tema... Esas son... Vale. O tema do balneario, das... Sí, esos están podados. penso que sí, non? Eso sí. Vale. Pero bueno, que... Esa pregunta era do pleno anterior e nesta... Bueno, non, sei digo... si... Pero por ir limpando, Adolfo tamén aí ten algunhas xa me meteu por ir limpando, senón vale, despois esa xa está feita, igual que Vale. outra que tes aquí da limpieza do marxen do río Arenteiro, tamén está feita. Vale. Vale. A fochanca da Rúa Carboeiros tamén está... No, esa vai ca Costa Rica. Sabes que se vai abrir a calle nova Sí. e entonces te refires a fochanca esa que hai ali diante dos edificios. Unha grande. A Rúa Carboeiros e a... Sí, a continuación é pala. Bueno, é todo. É que non sei en que tramo te refires. Vale, referíame ao tramo de hacia Nacional 541. Entón é do outro lado. Vale, logo Ese do outro está, lado. o outro non. Teño Porque que- di vostede non, ten razón. Teño que vela, tes razón. Nos Vale. vimos preguntando polo outro lado. Vale. Que é o que dis ti que vas a arreglar na Costa No, Rica. outro vai ca calle nova que se vai abrir, entendes? Vale. Vale. O do paseo do río Arenteiro xa está a marxe dereita xa está desbrozada. limpo, sí, está todo limpo. O expediente da retirada da medalla de ouro a Franco. Ainda non se iniciou. Vale. Seguimos cos anteriores, entón. A ver. Ponteveiga, digo, eu teño isto, Sí. é o mesmo. Sí. Solo hai algunhas máis así Sí. de última hora que para o final deixámolas. A limpeza da ponte de Veiga. Xa limpamos e agora estamos mirando a maneira de botarlle algo para que non lle salgan as silvas entre as pedras, pero bueno, tenos que dar permiso ao patrimonio e a ver que tipo de material se usan. Cando a limparon? Pois fará 15 días ou así. Non limpar como outra vez, con cordas e descolgándose, de acordo? Senón quitarlle o gordo, se te fixa xa non ten o gordo e hai que ver como facemos porque non é... Non podemos todos os anos... Pasei a semana pasada por ali e unha hedra que a come. Pois foi o Funco Delfín e cos de Protección Civil precisamente... Bueno, non sei, si está perfecto, si está... Non, perfecto non está, quero dicir, é unha limpieza... Vale. A solicitude da Deputación para arranxar as barandas da Ponte de Toscaña, non sei se está feita, Está feita. Si que lle contestaron, cando Que van a asfaltar toda... Bueno, vamos a coller esa carretera, a das Tureses, van a asfaltar, vanlle poñer farolas, as farolas tamén que hai pintar as barandillas da ponte, todas as milloras, algún paso elevado, o reductor de velocidade, de acordo, unha vez que acabes o proxecto, enseños e, por si acaso ven algo. Vale, o parque infantil da Alameda, o tema da seguridade do escalón. Penso que se arreglou, non? Non, por eso, e é urxente porque, bueno... Toma nota, Gelo. Vale. Por Dios, a fachada do auditorio. Xa está o proxecto feito. Xa está o proxecto feito e xa está para licitar, Vale, eu creo que é un contrato menor de 40 e pico mil euros e para a semana debería estar adjudicado. Alcalde, que en abril dixo mesmo, Non. Bueno, pois, canto antes mellor, pola seguridade. Os pasos de peóns. Está feito o proxecto da seguridade? O proxecto global de seguridade para avaliar todos os tal? E estáse aplicando? Señor, vamos a ver, vale. Se quere botar de un ollo despois ao acabar o pleno, é un proxecto caro, é un tocho así, vale, e agora hai que mandarlle a Fomento para que o execute e o pague. Para que, vale. Bueno, pois sería interesante porque hai zonas realmente perigosas e que deberíamos poñerlle remedio. O dos colectores da Rúa Benchosei, bueno, do final, a rotonda de tal, bueno, si... Xa dimos orden a Diputación para movelos antes do paso de peóns. Claro, para ter maior visibilidade. Vale, xa está entón.
Bueno, a solicitude de fomento para a Nacional 541 É o que lle digo, o proxecto que teño aí que hai que mandar de hora. incluye tamén... É todo, incluso a rotonda de Toscaña. Vale. A Casa da Xuventude, en que repararon a Xunta reparou o tellado e agora en que punto estamos? Ahora estamos para facer o traslado e tan pronto fagan o traslado, pois non sei como será o tema da entrega. Ali pense que hai un bar, hai unha empresa de mensaxería, non sei como... Supoño que a entrega do edificio será Pero xa non ten máis reformas, quero decir, agora xa o seguinte paso sería entregalo a... Cousa nos. Outra cousa que nos bota mal algunha consellería ou que sea, pero sería xa... Claro. Quer dicir, as reformas xa dixeran que as reformas que lle facían eran quitarlle unhas cellas que había rotas e pouco máis. É o único que fixeron? Sí. Home. Bueno. Pois... E entón o traslado refírese a que estea intermodal feita? Sí. Non? Bueno, feita hasta que estea intermodal... Teñela moi avanzada, Vamos a ver, unha intermodal... Mira o intermodal de Ourense, o que é? Non sei o que pensades que é unha intermodal, Bueno, é unha marquesina grande. A ver, claro, que se van facer unha marquesina grande, pois... Pero digo que son unha intermodal, Pintar as liñas para aparcar os autobuses. No, bueno, fan algo de rotón, algo de marquesina e tal, pero bueno, que dicir... Ben, a residencia ao tempo libre, a escalinata, que vamos a facer? Digo... Xa nos diriximos a eles para ver se a xardinan ou... Bueno, que lle mandemos unha proposta e, a ver, eu xa a proposta que lle mandei, basicamente, polo menos desbrozar e limpiar. Sí, claro. E acondicionar de alguna maneira, porque está así un pouco salvaxe, que tampouco é... No, deberíano axardinar, non? Penso eu que é un sitio, un emblema do Carballiño. Por eso, pero sería dende a Xunta, non? Que o deberían facer. Sí, no, eso é da Xunta. Vale. Cando se vai a trasladar o cruceiro do Torrón? Pois mañá hai a Comisión de Patrimonio en Ourense e supoño que aprobarán o que nos darán o permiso. Non estaba xa concedido? No, mañá teñen a comisión. Ainda chegou o seu informe por si queríamos asistir. Vale. Pero xa non ven aquí, xa están facendo preguntas demais. No, demais non, esas eran as antes. É que por eso preguntaba por onde empezábamos, porque estas son repetidas. Pero habermos metido aquí, porque senón temos 5 preguntas por pleno, Pero estas son faciliñas. Sí, home, non, xa, pero é un tema de... Mira, por que non se reciclaron as 2.000 tarxetas do bono comercio da primeira campaña cando costaron 6.000 euros? Pois debe haber algún problema técnico, non sei. Bueno, técnico ou por parte da banca que interesaba facturar outros 6.000 euros? Primeiro, moitas perderonse xa. Bueno, eu non vou... Vale, pero os que tiñan as tarxetas na carteira, pois eran cartos que se aforraban, así. O único que se beneficiou foi a banca. Sí, en parte sí. Da venta de tarxetas, desde logo. Claro. Vale, cando se van a empezar a podar os árbores de todas as beiras rúas? Porque están impedindo a iluminación das... Xa, algúns xa se empezaron, en Xulio Rodríguez Soto xa empezaron, agora empezarán todos. Bueno, refírome aos aligustres estos que son os que máis comen as farolas e na avenida 25 de Xullo... Pois agora xa é tempo de poda. Vale, hai bastantes plaquetas na beira rúa da rúa Otero Pedrallo. Os veciños din si se poden arranxar porque agora empezará a chover e as fochancas, bueno, son bastante incómodas. Sigue habendo queixas na biblioteca pola aula de estudio por si se pode trasladar de sitio para que, bueno, teñan unha comodidade a pouca xente que pode ir a estudiar ali. Cando se adxudicou o contrato do bar da piscina municipal? En setembro, me parece que foi, por aí. O 10 de setembro, sí. Creo que sí, non sei, non... Cando pechou? E nada máis. Gracias.
A vostede. Imos ao alcalde. Sí. Mire, eu vou dicir unha cosa. Nas preguntas que son cando, por algunha hora, Sí. por algún arranxo, se vostede me di en setembro, eu anoto aquí en setembro, e No, se me pero- pregunto hasta setembro. Quero decir, Depende, sí, para pero que sexa, no, pero a nas primeira- que podes en concreto, hai moitas que repetimos pleno tras pleno, pero xa está casi, pero A non acaba de primeira chegar. non lle podo contestar. Vale, a primeira é cando se vai repoñer a Marquesiña do Barón? Que Pois, non sabemos, non? Está pendiente da Xunta. Mandouse a Xunta a solicitude para que a repoñan e cando queiran eles. Vale, solicitouse a Xunta. Cando se van a arranxar os baches do Freixo en Partovia? Pois, esa sí que xa teño, espera. Díxame. No, pero... É que teño aquí máis claro, espera. Xa son do bloque. Aquí está, sí. Bueno, a primeira era esa, xa o que lle dicía, remitiuse escrito a Consellería de Infraestructura solicitando a reposición de dicha marquesina porque lle quera un árbol encima e rompera. Sí, efectivamente. Vale, a segunda é dos baches do Freixo en Partovia. Sí, bueno, a brigada de obras atópase bachando e bacharemos pois enseguida xa. En breve, digo, porque non... Empezamos con esta pregunta fai casi 2 anos, Xa, bueno. Xa. Bueno, no, é que breve é moi subjetivo, pero vale, quedámonos con eso. Mesma pregunta para o camiño de Souto de Piteira. Eso será no plan de infraestructura do 2022. Plan de infraestructuras do 2022. Vale. O tema do saneamento en Bagarelas, que xa lle foi requerido incluso pola valedora do Pobo, como está? Nada, contestou-se a valedora do Pobo cal era o problema e estáse empezando co proceso de expropiación. Non se levan moitos a cabo no Concello e tampouco hai unha xilidade fácil para leválo a cabo. Pero a orden está dada nos servicios de urbanismo. O da xilidade, creo. Mirárase a posibilidade de, sabedes que pasa por encima unha línea de media, pero xa dixeron de Fenosa que non son os donos, que teñen direito de paso simplemente. Vale. Bueno, esta tiña que estar no apartado de acceso a documentación, acceso ao expediente de contratación da obra do muro de contención da estrada en Vilar de Veiga. Pedimos acceso ao expediente xa fai varios meses. Cando queira sabe que ten acceso, pedirlo ali, se xa o dixen a vostede e a... Cando queira teño acceso. Los contratos menores en principio los contratos menores están todos subidos a la plataforma. Eu non nos dei topado, todos non se suben, Vale, puede faltar alguno. Mire vostede a ver se encontra. Puede faltar alguno. Fágamelo con favor, cando teña un momento, mire se encontra e mándeme o enlace. Máis fácil que eso resolvémoslo rapidísimo. Eu non nos dei topado. Acceso teñen, quero dicir que o da Fundación Hermanos Prieto xa yo pedín a Fundación, ao Obispado. Espera que imos por orden, alcalde, vamos por orden, porque senón... No, digo porque son as dúas solicitudes que están metidas aí como preguntas. Vale, pero despois cando cheguemos, sí, porque senón liámonos. Mire, retirada do poste da esquina de Curros Enríquez con Marcelino Parrondo, porque incluso esta semana a Asociación Asdifica publicou unha foto que é un problema incluso de accesibilidade, entonces hai que tomar medidas xa. Xa foi solicitado de novo a compañía eléctrica e esperamos recibir unha resposta positiva en breve. Está coordinado ca propiedade, a solicitude. No, a propiedade pública, eso está... No, a propiedade, o que fixo o edificio. Sí, pero o que fixo o edificio, retranqueou, ali hai unha beira rúa e o poste está na acera. O poste está nun espazo público. O poste está nunha acera, a acera non será do tipo. No, pero a fachada sí. A fachada sí, pero o poste está na acera. Por eso están os cables colgados. No, os cables están colgados no poste. Os cables foran na fachada, como estaban originalmente, non estaría o poste. Claro, pero entonces o home non retranqueaba e non deixaba a acera. Porque o home supoño que retranquearía non por gusto, retranquearía para adaptarse ás normas. Aí normalmente, cando acaban a obra, volven grapar os cables. É verdad que a fachada é bonita, como para que leve todos os cables. Pero ese poste xa estaba, Ese poste xa estaba. Ese poste non se puxo despois, non se puxo para a obra, ese poste xa estaba.
Básicamente puxose para obra, penso. Ese poste leva aí moito tempo. No, sí, desde que empezaron a obra, eu creo que é un poste de obra, Adolfo. Antes iba todo... Non sei, pero en calquera Iba caso... todo pola fachada, De acordo, ainda que sexa así, alcalde, agora ese poste que se poñería para a obra, agora está en chan público. É dicir, é un problema do Concello, basicamente. Home, sabemos que o propietario ten a mellor disponibilidade para quitalo, pero compre que o Concello se poña firme, con quen haxa que poñerse, con Fenosa, con quen sexa. Se hai que dar un golpe enriba da mesa, pois habrá que darlo. Bueno. Casa da Xuventude, bueno, xa nos contou, non? Que está pendiente da intermodal, da Xunta, etc. Sí, antes das a policía local ali con eles, mirando os xiros, esas cousas. Bien. A policía local con quen? Con Paco Valeiras. Pero mirando que? Con da Xunta. Para as entradas e os giros e esas cousas. Para a intermodal? Sí. Vale. Bueno, xa se arranxou a reixa da avenida do Balneario, que levamos moito tempo falando dela. Vamos a ver, o Concello de Obra repasou todas as reixas que hai e reparou algunha. Cal é concretamente a que se refiren? Porque o Gelo foi por ali 20 veces. Diante da casa do Sindo. Diante da casa do Sindo. Esa reparouse esa, ou? Reparouse. Sí, vale. Que perdida non está, máis fácil que non pero... Vale, pois, toma... Está tomada nota. Bueno, hai unha pregunta, alcalde, nada, que xa podemos pasar por ello, porque xa falamos esta semana, que é o tema do centro de saúde. O que si teño unha pregunta relacionada, que é destas que bueno, xurden según tal, que vostede dixo no pleno pasado que o Sergas lle mandou un fax. E a miña pregunta é, general, cando foi a última vez que alguén recibiu un fax? Síguese comunicando a Xunta por fax? Sí. Por fax? Bueno, e onde se reciben os fax aquí no Concello? Pois non sei, será logo o correo. Será un correo electrónico. Eso cadra máis, porque un fax... Imprimimos Gemma e teño aí que lle podo... Vale, será un correo electrónico. Podo dar a todos os grupos. Xa lle pedimos outro día. E aí é o 29 de xullo cando... Alcalde, é o documento que lle pedimos en pleno e que lle pedimos outro día na comisión. Claro, vostede dixo un fax, digo, pero como un fax? Desde cando os fax... Bien. Os faxes son do século pasado. Vale, existe un plan para a limpeza e posta en marcha das fontes públicas? Sí, xa está, neste momento xa se limparon máis de 15 fontes no rural, arreglouse esta daqui a do Concello, que volve a botar auga, sabedes que é con horario, porque non hai chorro continuo, limpouse a de flores, de maneira permanente, e de medio rural, pois eu creo que lle pegaron un bo repaso, pois prácticamente a todas. Quedan moitas, porque hai moita fonte, pensade, hai 116 povos, cada povo ten a súa fonte, algún ten dúas, entonces, bueno, pero xa hai un plan. Perfecto. Está previsto pôr en marcha as cámaras de seguridade do entorno do Parque Infantil de Alameda? Sí, estamos baraxando xa varias alternativas e... Xa cumpliron 3 anos postas. Sí, pero bueno, tampouco hai unha demanda grande porque as poñamos. Demanda claro que non hai, claro, que pode haber un problema algún día. Falamos do entorno dun parque infantil. Se poñen precisamente ou se puxeron, era coa intención de garantir a seguridade, vaya contestación. Claro que non hai demanda. Bueno, pregunta. No, pregunta si, vostede responde, lógicamente. Claro que respondo, non querrás que responda. Home, pero a resposta para non activar as cámaras que son para garantir a seguridade no entorno dun parque infantil, vostede é que non hai demanda. Claro, que quere que lle diga? Bueno, plans de seguridade da avenida 25 de Xullo, da avenida de Compostela e da estrada de Ribadavia. Un pouco que, bueno, a estrada de Ribadavia quedamos en pleno mandarlle a Xunta a proposta de modificación, non? Feito o proxecto por o arquitecto, e o outro é o que lle contestaba a Sofía, xa temos aí o proxecto e é mandarlle a Fomento. Perfecto. Esta a 13 de consumo interno xa máis alto directamente. A que me respostaba antes, o da Fundación, os estatutos da Fundación do Asilo, para saber que responsabilidades ten o Concello e non todos os cambios que está vendo. Están pedidos porque os que tiñamos aquí eran do Ordano da Pera. Creo que hai uns estatutos de fai ano e medio, vale? Están pedidos. Quedaron en mandalo esta semana, espero que... Home, é bo que os teña, porque vostede forma parte do patronato, non? Bueno, é bo que os teña, se forma parte, ten unha responsabilidade, terá que saber en que consiste. É responsabilidade pública. Xa, por pouco que sexa alcalde. Vai ali como alcalde do Carballiño, non vai por outra cousa, vale. Tivo reunión cos veciños da Rúa Rega, aquela que se acordara en pleno... Estáse preparando xa. Estáse preparando a reunión. E en breve, esperemos que para a semana que ven quede, penso que podemos estar, non? Libras a mañá, non? Sí. Pode ser a próxima semana logo, non? Sí, andamos neso, quero dicir, en coordinar...
Vale, aparellos de calistenia. Puxéronse unhos no parque de 9.000 euros, desapareceron, non se soupo máis deles e agora enterámonos que se van poñer outros por 18.000. Xa están postos, quedan moi ben, por certo. Xa están postos, non nos vin, non nos vin. E que foi dos de 9.000 logo? Os de 9.000 tamén están ali integrados. Están ali, agora están os 27.000 euros en aparellos de calistenia ali. E quedan moi ben, están moi contentos. Bien, bien, bien. Onde está? No parque, ali no pote. Non nos vin. O suelo de caucho sabedes que é moi caro, é unha parte importante do gasto. Xa se xestionou a devolución das tasas polas escolas deportivas a que teñen dereito todas as familias a non facerse actividade durante moitos meses pola pandemia? Penso que sí, que os que solicitaron xa... Os que solicitaron. Sí, hai que solicitar. Pero xa hai que facelo do oficio, como que solicitar? No, hai que solicitar. E deus información? Penso que sí, Non. Alcalde, non, porque o meu fillo estaba na escola de fútbol. Non se deu traslado a nadie. Sabrá, non sei que non sabrá, pero eso habrá que... Se non se fai de oficio con todos, que xa é o que se debera facer, porque para eso hai un listado, habrá que informar a todos os afectados, que serían 100, 200 ou 300, desa posibilidade, porque se a xente non se entera de algo, como vai solicitar? Home, a ver, insisto, o que deben facer é facelo de oficio xa con todos, porque é unha obriga. Vostedes nin nadie non poden cobrar un servizo que non se prestou, polas razóns que fora. Bueno, pois que o saiban todos os afectados, pais e nais do Carballiño que tiñan os nenos nas escolas que teñen que vir aquí a solicitalo. Non de un mitin, home, que... Non é un mitin, alcalde, hombre, é que as cousas hai que facelas ben. Levamos meses falando desto, que mitin nin que carallo. Mitin é... Bueno, de verdade, o que hai que oír. Ou seja, que vostede está obrigado a devolverlle uns cartos a uns veciños por un servizo que non prestou e ainda se pon soberbio. É que isto xa é delirante. Como non? Devolveuse a todo o mundo que pediu. A todo o mundo que solicitou, pero non se avisou a ninguén. Ben. Os que quixeron vostedes avisar logo, nada máis. Non avisamos a nación. Non, bueno, entón non se enteraría ninguén, xa me contarán. Se non sei eu que estou aquí, que leo os decretos, que son concelleiro, pois xa me dirá que... Home, teño curiosidade por saber canta xente se enterou. Faremos a pregunta. Que se sabe do transporte público? Mellorouse en algo? Van poñer trens, temos algún arranxo? Creo que puxeron un par deles máis. Creo, non me faga moito caso. Pero creo que aumentaron un par de... En que estado se atopa a legalización de verquidos da Nova Edar? Pois xa se lle mandou toda a documentación a hidrográfica feita por Viacua, que é a que levou o procedimento e... Vale. E a verdad que non sei, sinceramente, en que fase está. Preguntarei. Fíxose algunha xestión para ampliar o horario da oficina de correos? Falouse con Correo, mandouse unha solicitude e non tuvemos resposta de momento. Mandouse solicitude? Sí, falouse tamén cos sindicatos. Os sindicatos din que non están por abrir os sábados, como calquer traballador. Non. A ver, os sindicatos diránlle que contraten outro personal, que non lle metan máis horas ao que hai. Claro, hasta aí chegamos todos. Que enredar xa está ben de enredar. Vamos a ver, a oficina de correos é un servizo para os veciños do Carballiño que dende aquí temos que pelexar para que se abra. Que Correos o resolva contratando traballadores novos, pois é o que ten que facer. Evidentemente non vamos pedir que algún traballador traballe máis horas das que lle tocan. Nadie está pedindo eso. Nin Correos o pode facer. Ou seja que, bueno, as excusas cada vez son máis torticeiras. Que pregunta e contestas o solo? Bueno, que as respostas, os sindicatos dignos que non están pola labor de abrir os sábados. Bueno, os sindicatos non son Correos. Os sindicatos defenderán os dereitos dos traballadores. Que ten que ver aquí? Que ten que ver o sindicato co horario da oficina de Correos do Carballiño? Que contrate máis personal Correos. Bueno, é que hai que ir cada cousa. Ben. Vale. Vanse arranxar as fochancas do tramo da avenida 25 de Xullo entre a estación do tren e a rotonda da Fontela? Eu paso as preguntas unha semana antes porque supostamente vai nos contestar en pleno. Digo, vamos a ver. Dixo vostede, dádenos unha semana antes e contestamos. Se aproban o proxecto, supoño que asfaltarán e farán todo, pero é unha travesía evidentemente de Fomento, non é do Concello. Se aproban o proxecto. Ben. Esta pregunta creo que quedou clara. Ao final, axudouse, porque estaba feita de outro modo no pleno anterior, axudouse as asociacións veciñais á obtención do certificado digital que se lles pide para as subvencións municipais? Penso que sí. Sí, perfecto.
Fíxose algo que a problemática dos peóns ao rematar a beirarrúa no tramo esquerdo da rúa Fernández Pousa subindo cara a Carreira. Esta xa ya plantexei no pleno pasado, dase conta onde digo, Sí, non? Subindo precisamente de Correos, aí arriba, remata a beirarrúa e non hai nin paso de peóns, nin continuación. Entonces, aí hai que facer algo. Hai que facer algo. Vale, O dos libros xa está. sí, os libros, pero non está na página web do Concello tampouco. Eu estuve buscando para poder descargar, porque me pediu precisamente un cidadán a información e non a dei localizado. Teñen que poñer máis accesible. Penso que, bueno, están en marcha, non? Sí, non, xa vin que se publicou Vale. no GOP, pero non está a información accesible para os cidadáns, non está na web do Concello, que é onde se vai buscar. Hai que colgala. Entonces hai que subila para que a xente poida ver de que se trata. Vale, pedimoslle por escrito estes días a información que haxa da Rúa Ourense, é dicir, o proxecto, os proxectos que se encargaran, a documentación remitida á Confederación Hidrográfica. Agardamos nestes días, señor secretario, poder dispor desa información. Vale, digo porque llevan 10 vanos decir, falade co secretario, pois entón xa estou falando agora. Oiga, voulle ler todo o que ten aquí de documentación. Sí. Informe Iba de situación ler, legal dos Montes Comunais do Carballiño. Sí. Aquí non hai nada no Concello. Vale, pois isto Expediente non hai original da nada. construción do polígono industrial da Uceira. Expediente da construción do colexo rural da Uceira. Sí. Expediente do cuartel da Guardia Civil. Expediente vendas parcelas do Comunal de Arcos. O Concello non, nin o secretario ten tempo para que dicir isto. Mira, alcalde, son 21 solicitudes en 3 anos. 21 solicitudes en 3 anos. Se quere, calcúlese cantas salen ao mes. Bien. Se non nos poden dar esa información, Bueno, pero en tal caso non entrarían rogos e preguntas. Alcalde, teño... Non, eu isto non o iba a ler. Vale. Non o leo ningún pleno. Paso yo para que vostede sepa a documentación que temos pendiente. Non o leo. Vale, ahora leolle unhas novas que xurdiron desde que lle pasei esas preguntas fai unha semana. Son moi rápidas. En Pol de Piteira, cando se fixo o último asfaltado, tapouse un tubo que canalizaba a auga cara a unhas fincas. Hai un veciño que xa dirixiu un escrito ao Concello, non sei se teñen constancia. Sí, estuvo... Vais a arranxar eso? Estuvo Rogelio, non sei se eu creo que o dixo arranxado. Non, arranxado non, porque falei onte co veciño. Bueno, ele estuvo... Vale, están nelo, non? Sí. Ten arranxo, Rogelio, sí? Sí, é limpado, básicamente. Ben, pois entonces aí damos traslado ao veciño de que se vai a arranxar. Falta, no expediente para darlle 20.000 euros en 2 días ao Rally de Ourense, non hai un informe económico que determine por que se establece esa cantidade. A lei dio claramente. Porque 20.000 euros non é unha subvención directa, é un contrato de patrocinio, e a lei di que hai que fixar o custo dese patrocinio en función do retorno que recibe a administración. Ese informe non está, verdade? Non hai ningún sitio. Bueno, calquera evento deportivo de motor enche os hoteles e os restaurantes do pobo durante o fin de semana en que se celebra. O Rally de Ourense estuvo aquí o venres á tarde, deron unhas voltas por ali pola saleta e marcharon. Podemos preguntar aos hotéis, podemos buscar canta xente do Rally dormiu no Carballiño ese día. Eu fixen ese exercizo, podría facelo vostede tamén. Bueno, hai unha árbore no Parque Municipal, na zona, vamos a ver como explico, onde está a isleta, que todos le chamamos a isleta, xusto hai un sinal de prohibido aparcar, dase conta o que lle digo, non? A isleta no Paseo do Arenteiro. Na Avenida do Arenteiro. O Paseo do Arenteiro, a isleta, hai un, para que se faga idea de onde, hai un sinal de prohibido aparcar, creo que, e xusto hai un árbore en riba que está moi vida hacia adiante, porque por abaixo como se fora escorrentando a terra, e vense as raíces. Vou teño un vistazo por se acaso é perigoso. Si non, iba a preguntar, porque hai moitos... Mandolle unha foto se quere, porque me mandaron. Penso que cando se dá a volta na rotonda, non? O terreplén aquel que hai ali arriba. Correcto, xusto. Un carballo americano. Está o sinal e xusto está detrás do sinal. Vou teño un vistazo, a millón non pasa nada, pero bueno, transmitironos preocupación. Xa quedou arranxado dos festivos locais para o 22? Penso que sí. Aceptou a Xunta a corrección, sí? Sí. Perfecto. Nada, esta é pena cobertura nada, porque xa quedou aclarado. Dixéronos outro día que había ratas, mandaronme incluso un vídeo no entorno do Colexio das Monxas e por aí. Vale, para que a pregunta se fai a ratización. Sí, mantemos o programa que xa tiñamos, creo que era Buxos, non? Ou non sei que empresa era. Sí, non, pero digo, hai unha empresa que tiñamos, non sei que, si era Buxos ou... Sí, non, a Buxos, non, vale. Penso que sí. Quédame dúas. Alcalde, dixo vostede outro día, preguntelle se a Rúa Testeiro iba no plan de obras de asfaltados que ten. Sí. E díxome que iba no lote 1. Repasei o lote 1 de arriba abaixo e non vai.
teño aquí, é dicir, non está, mire o ben, a ver se ainda ten arranxe, porque a Rúa Testeiro precisa o arranxe. Mirámoslo ahora, a Testeiro... No, teño aquí, é dicir, acabo de descargar... É a Testeiro e a San Trocado. No, mire, lote 1, aquí o teño, o seu proxecto colgado da página web do Concello. Testeiro e San Trocado. Rúa, Castelao, Piñor, Cea, Paraño, San Trocado, Buenos Aires e Serra Martiñá. Bueno, pero Testeiro non vai. Vale, non está aquí. No, vémoslo ahora, digo, quero dicir, digo... Mire para que non quede sin asfaltar. No, porque non ten lógica. A San Trocado é o callejón aquel, daste conta. Pero, acá, non ten lógica. sei cale, por iso yo preguntei no pleno, porque sonábame a despiste o esquecemento. Saneamento, abastecemento, beiras rúas, asfaltado... Perfecto, é que eu sei que lle dixo aos veciños que iba. No, vai. Pero claro, eu miro o lote onde supostamente ten que estar e non está, por iso lle digo que o mire e que resolva. Non sei que novidades hai con respecto ao local de Asdifica, porque sabe que están facendo actividades de prestado, había que buscar algunha solución, porque a outros colectivos que non son do Carballiño si se lles cede local para actividades. Por exemplo? Por exemplo, a Favor, que están facendo actividades no Bo Día Familia. Por exemplo, non o iba a decir porque non había necesidade, xa que me pregunta. Pero é un servizo de atención aos que teñen Alzheimer. E o que fai Asdifica, e a quen alcalde, a quen atende Asdifica? Os discapacitados físicos. No, que non son o mismo xa sabemos. Non é unha asociación de Ourense que fai unha función e outra é unha asociación do Carballiño. Pero a Favor é unha asociación pública. Eso solo es un segundo. Sí. Asdifica están sentados en una... A Favor están sentados en una mesa jugando al parchís y a las cartas. Sí. Lo que pide Asdifica es hacer Es un local. en otro sitio. Hacen mucho... Bueno, fan moitas outras actividades, Lupe, pero en calquera caso habrá que facilitarlo. Habrá que facilitarlo. Non, a ver se vai haber un malentendido. Eu non digo que se lle quite nada a Favor, digo que se lle intente dar o mismo trato a Asdifica. Que se lle den facilidades. No, son unas actividades que son moi diferentes unas de outras. Bueno, ben, ainda fixeron fai pouco para facer un curso de cerámica, tuveron que irse ao casino. Arranxaron con entidade privada irse ao casino. Cando o Concello debería ter posibilidades en locais sociais ou donde fora de cederlle espazos. É o que pedimos. Non nos solicitaron, vale. Non, solicitaron un local para fixos. Por último, hai un curso, estáse desenvolvendo un curso no auditorio dun coñecido escritor carballiñés. Sorpréndeme que, bueno, podo dicir que participo, co cal, sorpréndeme que no auditorio non hai internet, non hai wifi. Está poñendo a fibra ahora desde o lado da acera, non hai. Vale, e despois non hai ningunhas cadeiras con repousabrazos. É dicir, fais un curso que en teoría dá un home de prestixio que organiza a Rede Galega de Escritores e tal, home, ir ali sentarse nunhas sillas malamente, sin siquiera ter onde escribir, poñerlle un poquinho de cariño a esas cousas que non debe costar tanto. E máis, outro día, xa digo, porque participou, cheguei, pedi unha pizarra, o que imparte o curso, e levaronlle unha pizarra na que non se daba borrado o que estaba escrito, non se pudo utilizar, porque alguén escribiu nesa pizarra con rotulador permanente, levouse daqui e non se pudo utilizar a pizarra. Quero dicir, poñerlle un poquinho de cariño ás cousas para que non haxa permanentemente que estar en cousas sinxelas. Todos sabemos que hai cousas complicadas, pero levar unha pizarra a un curso non parece algo que deberá ter problemas. Gracias, nada máis. Levantado todos. Pois non. No, presente por escrito, pero temos todavía do pleno pasado sin contestar. Que terás que contestar neste pleno. Pois non me digo, non me despedín tampouco. No, pero bueno. No, pero digo, as do pleno pasado, as que non se formulan as que formulei no pleno pasado, sin ser por escrito, deberías contestar neste. Concretamente, é por a subvención para a adquisición dun vehículo eléctrico para a policía local. Pregunteiche por unha subvención, dixécheme que creías que sí, que se había presentado. Vouche pedir o expediente. No, vale. Sí, pero non pedistes a subvención deste ano para adquisición de vehículos eléctricos para a policía local. Mira, ben si pedistes outra cousa, porque esta non. Pedimos un vehículo eléctrico de denegado. Bueno, míramelo aí. Bueno, eu digoche que saliron unhas subvencións para vehículos eléctricos para a policía local. Tiñamos un acordo tomado a proposta do Partido Popular para facer eso, quedastes en facelo, si se podía, e entendo que non o fixestes, pero mirámoslo despois, non hai problema. Sí. Vamos a ver, pero che digo se é un error, se é outra cousa, non... Preguntamos tamén no outro pleno por os vados ilegales.
Xa está feito que o inventario dos vados están sin... Estaba feito, xa, agora fixeron xa as pegatinas, Sí. creo que ya pegar a pegatina para non quitar os nordos das fachadas, pois si se cae a fachada, que non digan nada. Sí. E Cubrirlos cunha pegatina. sí, que veñan recoller o novo e... Vale. Preguntamos tamén no pleno pasado por unhas deficiencias nas obras da pista de tenis. Sí. Quedaste de falar coa empresa, Falamos con empresa, e que dicen? creo que lle pegou ali retoque a... Era unha acumulación de agua, non, Ricardo? Decíamos usuarios que había que chovera un día e había como 14 ou 15 charcos solo dun lado da pista, ademais. O sea, que o outro lado estaba ben rematado, pero que un quedara mal. Vale, vale. Me parece que xa lle contestaches a Adolfo, pero no pleno anterior aprobamos cederlle solicitar a cesión por parte da Xunta da carretera de Ribadavia, eso iba a ir con un proxecto, Está facendo ben, sí. non estaba feito entonces. Había feito a parte que era que xixera das faceras Sí, da lado. estáse rematando. Hai que facer todo novo, viacos que nos queda os da por da... Vale, sabemos para cando estará rematado, máis ou menos? Digo, por lo mismo que che dicía Adolfo, para non preguntarche continuamente, canto tempo calculas que che poida volver preguntar? Ponlle 2 meses, digo, dalle tempo a xerse, porque Sí. anda a hacer. Vale. Aprobamos tamén no pleno iniciar o expediente de investigación da propiedade da ira do Catrolas, por detrás. Iniciouse? Bueno, básicamente publicado, non? Sí. Sí, pero vos digo, pero claro, ten que haber un orden... Sí, a la orden xa estaba... O haber o acordo plenario xa... Vale, preguntarei outra vez, entonces. Vale. Vale, todo modo, bueno. Tamén che preguntamos por unha frecha que estaba pintada na calzada de Calvo Sotelo chegando ao Capri que marcaba de frente e podía inducir, obviamente, a xente que non é do Carballiño que pensar que se podía meter unha hacia a calle principal. Falastes algo con Fomento, coa Xunta neste caso, hasta a cesión. Recordade porque pode dar lugar a un problema. Daste conta onde falamos. Sí, tamén quedamos... Sí. Sí, o sea, a flecha marca de frente, cando aí podes ir hacia a izquierda, hacia o centro de Carballiño en Buenos Aires, ou a dereita hacia a carretera de Ribadavia. E a flecha está ao final, de frente, indicando hacia a calle principal. Está claro que nin a ti nin a min non nos vamos a equivocar. Pero, bueno, pode... Vale. Ou, sí, poñela hacia un lado, non sei cal é a solución. Intermitente hacia el lado. Bueno. Para decir que lo que es de frente es así. No, é que chama a atención solamente aos que son de fora, sabes? Porque senón a nós non nos chama a atención. Tamén se aprobou unha moción sobre o Bañiño de Arcos no anterior pleno. Que fixestes con respecto a esa moción? Pois espera que venga el frío, verdad? Falastes coa Diputación para incluílo no plan termal? No, primeiro o estudio, acordamos... É que o estudio podía facer a Diputación, xa cho había dito. O estudio deu a preseso aquí. Bueno, prefieres gastar os cartos? Que si prefieres gastar os cartos, pois bueno. Xa chamei a Diputación. Chamaches, é que che dixeron? Viron o nome da empresa. Vale. Bueno, mira... Mandoume 2.000 euros de presupuesto para dicir que xa sabía. E cando vais ao río, Está ben. Mira, nesta semana pasada vimos un anuncio de unha competición de motos na fábrica do papel que despois ao final non era certo. Podenos explicar que pasou con eso? Nada, non lle, vamos a ver, era na parte de arriba do que é o monte, pero non lle chegaba a distancia para recorrer e cambiaron para ver na cobertura. Porque eles anunciaron que se facía dentro da fábrica do papel. No, pero non sei se era un malentendido. No, era un malentendido, como van facer encima da fábrica. Ben, supoño que hai esa sensibilidade por parte do Concello que non... No, o Concello de calquera. De calquera. Os lo digo. Mira, con respecto a Rogos, na praza da Veracruz, xusto... Unha farola que doblou. Sí. Vamos a aproveitar e vamos xa, lle carguei o Manolo, de poñer unha columna, vale, con 4 reflectores para probar si tamén ganamos luminosidade na plaza. Vale, digo, si é posible Sí, xa vin. No, que entendo que sí, esas farolas normalmente Un pouco como xa que temos inclinas, aquí atrás, daste conta. pero Entonces vai facer un estudio un pouquiño e así ganamos. Pero mira, nesa zona normalmente o que pasa é que son coches aparcando que suben a acera e danlle un toque pequeno ou que sea. Si se lle poñen esas proteccións por debaixo, non sei se é posible ou se é conveniente,
pero, bueno, podese mirar iso porque xa non é a primeira ni a segunda que pasan nesa É a zona. segunda farola, que unha xa falta, daste conta. Sí, por iso digo Xa. que... Es que para entrar a aparcar muy bien, pero para salir... Vale, xa fai bastante tempo pedíramos que se arreglaran, xa sea por parte do Concello ou por parte do que fixo a obra, as aceiras no entorno da Alameda onde estaban derrubando o quilático. Sí, xa nos lo pidiu tamén o do aparcamento que lle mete auga. Vale, está sin arreglar todavía. Igual era mellor botar xa un cemento impreso ou algo, porque eso das plaquetas é unha ruína auténtica. Así non pode estar, porque xa é unha zona máis home que pasa xente, xa se Hai leva coches, moito tempo. andaste conta enseguida. Sí, no, claro, eso Hai que mirar produxose por os coches cando estaba vallado aquilo. Entonces, bueno, non sei de quen é a responsabilidade, pero hai que arranxalo. Unha parte pode ser deles. Bueno, pues nada máis. Ahora si levantamos.